Roberto Vidal Bolaño nace en Santiago de Compostela en 1950. No sea dunha familia humilde de barrio proletariado. Tan só 12 anos empeza a traballar en varios sitios. 3 anos despois estrea a súa primeira obra. Estuda o bachillerato de forma nocturna para poder matricularse na Escola Oficial de Cine de Madrid, que ese mismo ano pechou. Pasa por varios grupos teatrais. No 98 sepárase de Laura Ponte. Ten unha relación sentimental coa actriz Cruz Comesaña. A actriz, por desgracia, morre un ano despois. No 92 casa con Belén Quintás, coa que creará a compañía Teatro do Aquí. Por desgracia, no ano 2000 diagnosticáronlle un cancro de pulmón que o mataría 2 anos despois, pero a súa paixón polo teatro permitiulle traballar até o final. Morre un 11 de setembro tras 3 días de agonía. No 2013 dedícanselle as letras galegas. Roberto Vidal Bolaño foi actor, director, escenógrafo, iluminador e escritor de numerosas obras, na súa maioría pezas teatrais, tales como Laudamucu, publicada en 1976, Cochos, Días en Gloria, que recibiu o premio Rafael Dieste, e Bailadela da Morte Ditosa, que recibiu o premio Abrente. Ambas as tres obras foron publicadas en 1992. Pola súa peza Saxo Tenor, publicada en 1993, recibiu o premio de textos teatrais Álvaro Cunqueiro. En 1996 publica Topo Routou da Lúa e do Sol. Máis tarde, a ópera de A Patacón, de 1998. Outras obras a destacar son Criaturas, que recibiu o segundo premio Eixe Atlántico de Textos Dramáticos, e As Altas Escuras, que gañou o primeiro premio do certame Camiño Santiago de Teatro Profesional. Máis escritos a destacar son A Burla do Galo, Mar Revolto e Animaliños. Como pezas de ensaio, escribiu Perspectiva do Teatro Galego Actual,